Naval, unido, jamás será vencido. En esta grave situación que estamos pasando, aparece de nuevo ahora un problema añadido, que é o tema do Taslís. Algo que ata as mans aos hosteleiros o non poder acceder a estas bonificacións fiscais e non poder competir para acadar nova contratación. Algo que eleva a paralización total do sector. Temos unha nova cita para a historia da nosa cidade. Xoves, 21 de xullo, ás 8 da tarde, manifestación cidadá desde Vía Norte. Non ten sentido que se faga fincapén que estas axudas son competencia desleal en Europa, cando o resto dos países, precisamente, que tamén teñen construcción naval en Europa, pois están tendo este tipo de axudas, dunha maneira ou de outra, según a fiscalidade de cada país, pero eles teñen este tipo de axudas. Cale o porqué de solo se visualiza no Estado español. Realmente o que se pretende é reventar a industria auxiliar de hosteleiros no que no Estado español, e concretamente aquí en Vigo, porque temos que darnos conta que a paralización do sector neste momento aboca a desaparición total do sector. Estamos sin carga de traballo ninguna, e isto que nos afecta a non poder acceder a ningún tipo de contratación. Neste momento, tras o que ocorreu estes días co hosteleiro Barreras, un hosteleiro que, ao contrario que Vulcano lle cancelaron tres barcos, e si lle crearon un problema económico, porque cancelaron os tres barcos, non lle pagaron, un hosteleiro que leva facendo barco nos últimos 15 anos, barcos que entregando un cada 6 meses, que non se lle cancelou ningún, de repente teña unha deuda de 62 millóns de euros que lle debas auxiliares. Ese é un problema grave de mala gestión por parte deles. Estuveron as empresas auxiliares e os traballadores financiándolle o traballo da construción. Durante meses estaba pagando a 380 días, 360 as faturas, por consiguiente as empresas auxiliares adiantaron o traballo, adiantaron o material, e Barreras o único que facía era repartir beneficios. No momento que se rompeu a cadena dos barcos en cadena que tiñan hasta ahora e non hai posibilidades de novos barcos, polo menos durante meses, pois ao romper esa cadena Barreras non ten de onde sacar para poder justificar e poder pagar ese diñeiro que estuveron financiando as auxiliares. O futuro é que as auxiliares, a maioría delas, pois eu creo que lle quedan meses de vida a que poida aguantar meses, pero coa deuda que ten Barreras, onde traballaban alrededor de 300 empresas, creo que desas 300 poucas se van a salvar. Naval, solución! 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 Del trabajo, vamos ao carallo! Del trabajo, vamos ao carallo! Del trabajo, vamos ao carallo! Realmente o que hai detrás disto é unha reconversión. É unha reconversión solapada que ven desde Europa, que o único que pretende repartir o mercado da construcción naval en outros países. Non pode ser de outra maneira, tendo en conta que se toman como unhas medidas que en principio levan a, digamos, a unha competencia desleal, iso que din eles, no, cos demais países en Europa, cando a realidade é que este tipo de beneficios fiscais se dan en todos os países europeos con construción naval. Aquí o que realmente se soga é repartir o traballo do sector en outros países en Europa. O que exiximos ao goberno é unha medida urxente. Isto non pode paralizarse no tempo. Ainda que xa vos adianto que a resposta xa non la deu a ministra no Parlamento onte, cando decía que non iban a mirar ningún tipo de medida nin moratoria, e que simplemente iban a pôr unha man sobre outra esperando a resolución. A resolución europea do Taslís o único que nos vai levar é a unha paralización total do sector de un ano, dous anos, o que nos leva directamente á paralización. Realmente o que dixo onte a ministra é unha declaración de guerra a esta cidade e a todos os traballadores que traballamos neste sector. O que nos queda é, para semana que ven, unha manifestación de toda a cidadanía. Esperemos que toda a cidadanía de Vigo e dos alrededores da comarca, pois o sector naval non solamente son os traballadores de Vigo,
sino as comarcas limítrofes, todas teñen traballadores no sector naval. O comercio ten que sumarse porque estes traballadores generan gastos e dan riqueza aos comercios da comarca, non? Entón creemos que debe ser masiva esta movilización. Mentras non haya esa resolución, o lógico que haya unha moratoria. E en todo caso, senón, habría que adecuar un novo sistema en cuestión máximo dun mes que nos permitira facer esa mesma contratación. De feito, temos un caso como francés en que tamén hubo unha situación similar e o goberno en cuestión dun mes pois facilitou un novo sistema de financiamento. O noso que reclamamos é que as medidas ten que ser urxente e non se pode mirar para outro lado, mirando como se cae un sector tan importante como é o sector naval para a Ría de Vigo, é un sector que leva máis de 100 anos tirando da cidade, que representa unha carga de traballo importante, son moitos traballadores directos e sobre todo indirectos, e tamén temos en conta o que representaría para o comercio da cidade, e non se pode mirar para outro lado mentre nos estamos xogando o futuro da cidade. Quero recordarvos que fai 30 anos pasamos unhos momentos semellantes, non igual en canta situación, pero sí que se nos viña encima unha reconversión naval que o único que trataba era de facer desaparecer os asteleiros da Ría de Vigo. E temos que lembrarnos que iso seguiu adiante, que os asteleiros os temos aquí gracias á movilización continua de todos os traballadores do sector xunto coa complicidade da cidade. O apoio da cidade foi fundamental. Temos que lembrarnos que se fixeron dúas folgas xerais na comarca. O que temos que ter claros é que o futuro do sector naval depende de nós, de que os traballadores do sector non baixemos os brazos e seguimos loitando. Moitas gracias, compañeros. Vencido, naval, unido, xamais será vencido. Naval, unido.